Bueno, arrancamos en gasolina, porque permite os dous combustibles. Temos os indicadores de todos os diferentes parámetros da unidade e podemos, mediante este botón, variar dun combustible a outro en marcha. O objetivo era arrancar un motor estacionario de hidróxeno e conseguimos bastante máis que ter o vehículo funcionando. Por certo, non... funciona ben. Funciona ben, contamina pouco e os consumos non son disparatados tampouco. Pensamos que serían bastante máis. Tratamos de buscar un combustible as emisións que ainda ten un motor de gasolina, como se estaría facendo normalmente, motor de explosión, pois que as emisións fueron as mínimas. Xa existe no mercado unha marca que xa ten capacidade non un motor de combustión, pero sí unha máquina de combustible, pero sí non futuros combustibles. Quizás un momento de transición para si poder ver. O ideal sería partir un motor xa pensado para hidrógeno solo, pero bueno, aquí partimos un motor convencional que vamos un hidrógeno sin unos costes elevados. Os cambios non son moi grandes. Hai que adaptarse un pouco á utilización dos dous combustibles que son tan diferentes que penaliza o funcionamento nun para que o outro combustible tampouco vaya tan mal, non vai tan mal.